Moi boas tardes, un saúdo de César Goldi e de Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. Existe un tipo de científico que, dado o caso, prefire utilizar antes o cepillo de dentes dun colega que adoptar a súa terminoloxía. Isto escribiuno o Nobel de Fisioloxía Bernard Kath. En ciencia é importante que cada cousa e fenómeno teña un nome único. De aí a relevancia na historia da ciencia del Linneo coa súa nomenclatura binomial ou a instalación dunha nomenclatura sistemática para a química por parte de Lavoisier. Termos astrofísicos como burato negro, Big Bang ou enerxía escura tardaron en implantarse na comunidade científica porque levaban implícitos a asunción de novas ideas que, no seu primeiro momento, semellaban tolerías. No eido da neurociencia actual, existe unha controversia en torno ás enfermidades neurodegenerativas como Alzheimer ou Parkinson. Actualmente hai evidencias de que o seu mecanismo molecular é moi semellante ao das enfermidades priónicas. Enfermidades priónicas como a ben coñecida mal das vacas tolas. Neste contexto hai investigadores, como o Premio Nobel Stanley Prusiner, que consideran que estas doenzas son efectivamente enfermidades priónicas. Outros científicos, pola contra, falan de doenzas tipo prión ou prionoicas. E mesmo pros clínicos, estas discusións son totalmente irrelevantes. O caso é que a pasada semana, en Santiago de Compostela, celebrouse o Congreso Mundial de Prións, o Prión 2018. E adiviñades, dentre todos os relatorios e mesas redondas, cal foi a máis apaixonante e a que maior expectativa causou? Efectivamente, a dedicada a poñer nomes ás cousas. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Co apoio da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia. Hola, Manuel. Hola, boa, moi boas. A miña prionridade nesta tarde moi ben traído este, é verdade. Sí. Porque o tema. Mira, fuches a última charla do programa Conciencia que houve en Santiago, podes dicir? Sí, estiven alá, foi a semana pasada, estivo Stanley Prusiner, Sí, que o Nobel este que lle deron dos prións, foi, nada, deste, o bo que ten este programa que ves a autoridades do mundo científico que imparten o seu coñecemento. Sí, pero algunhas son correudas, porque menuda fama ten Prusiner, é moi difícil falar con el, conseguites falar con el. Bueno, eu fui unha charla, contoche como foi a historia, eu fui unha charla, e teño que dicir que sempre impactante ver falar a un premio Nobel. O que pasa é que teño que confesar que de primeiras non me enterei absolutamente de nada. Normal. Faltábame o contexto, pero intuía que había cosas moi importantes. Entonces foi aí o orgullo profesional de dicir, non, este o encontro Prión 2018, o Congreso Mundial de Prións, e aquí ten que haber cousas interesantes. Entonces dixen, Manuel, hai que espabilar e hai que ver exactamente o que hai aquí atrás, porque seguro que hai cousas moi interesantes na que non me enterase. E logo, afondando, pois sí, e o meu objetivo era conseguir falar co señor Prusiner. Que, conseguítelo? Bueno, verémolo. Vale. Jesús Requena, moi boas tardes. Boas tardes. Jesús Requena é o líder do grupo de prións do CIMUS da Universidade de Santiago e foi o organizador precisamente deste Congreso Mundial de Prións, Prión 2018. Verdade. Porque os prións, houve unha época relacionada co tema das vacas tolas que foi primeira plana dos xornais, pero agora a sensación que teño é que vos seguides investigando nos vosos laboratorios inda que xa non é noticia, novidade portada. Claro, porque a epizootia, que como se chama, unha epidemia de animais das vacas tolas, e a transmisión que houve a algunhas persoas, eso está completamente controlado e xa pasou a historia.
pero os prións siguen estando aí e seguimos sin entendelos completamente. Por lo tanto, pois hai moitos investigadores que continuamos traballando neles. A documentación que estiven facendo sobre os prións é terrorífica. Sempre nos leva a lugares absolutamente horrorosos. Por exemplo, a antropofaxia. Porque hai unha historia que relaciona as prácticas de antropofaxia de Nova Guinea cos prións, non? Sí. Toma. Efectivamente, pero hai que ter en conta que non era unha antropofaxia de comerse a un explorador nun caldeiro, senón que era unha práctica cultural. Eles, os foré de Nova Guinea, pensaban que comendo a un difunto, pois de alguma forma absorbías a súa alma, era un signo de respeito, é dicir, que te comese o teu sobriño era unha gran honra. E o que aconteceu aí é que esa comunidade contraía unha doenza e non se sabía como se transmitía. Que pasaba con esa doenza? Pois era unha doenza que empezou a afectar a moita xente dentro desa comunidade, chegando a ser a causa principal de morte, e era unha doenza realmente tráxica, porque afectaba principalmente aos nenos, ás mulleres, de tal maneira que prácticamente destruiu a comunidade. Entón, afortunadamente, había ali algúns investigadores que, con moitísimo tesón, foron quen de desentrañar, de desvendar cal era a causa desa enfermidade e, de paso, pois, como acontece moitas veces na historia da ciencia, ese descubrimento tuvo grandes consecuencias en outras áreas da biomedicina. Porque pensábase que podía ser unha especie de virus lento, a sustancia infectiva, pero ao final resulta que eran os prións. Claro, e iso foi o traballo de Prusiner. Prusiner comezou a súa carreira como investigador intentando isolar e caracterizar ese suposto virus lento, lentísimo, máis lento que o cabalo do malo, como se di. Intentou e non o conseguiu. Finalmente chegou á conclusión de que non existía e como acontece na ciencia, pois tuvo que buscar outra hipótese e esa hipótese foi pois que era unha proteína, algo totalmente inesperado. Os prións que son, podemos explicar agora, recordar, que son proteínas mal pregadas que ademais teñen a capacidade de que ese mal pregamento se replica. Podemos explicarlo por aí? Sí, é unha definición perfecta que acabas de facer, exactamente. Porque ata ese momento, falábamos de infeccións, podíamos pensar pois nun parasito, nunha bacteria, nun virus, pero non cabía na cabeza dos investigadores, nin mesmo ao principio no propio Prusiner, que decía que algo fallaba aí, que unha proteína que non é outra cousa que unha secuencia moi longa de aminoácidos que ten funcións pois, estructurais, son os obreiros do corpo das células, pero non había esa información xenética, non había ADN, non había ARN, e semellaba sorprendente que eso pudese transmitir esa malfunción, que pudese infectar. Claro, efectivamente, e ademais, desde que Watson e Crick propuxeran a súa interpretación da estructura dos ácidos nucleicos, pois os ácidos nucleicos eran as estrelas da xenética, da replicación de información, e sabíamos perfectamente como funcionan. Ora, como pode funcionar unha proteína? Como pode unha proteína facer o traballo de un ácido nucleico? E ese é realmente o gran enigma dos prións e é algo que comezamos agora a entender, pero que realmente pois, é difícil. Un cambio total que hubo que cambiar a comunidade científica, pero que logo chegou á sociedade, como o dicíamos, o coñecido como mal das vacas tolas, que é a encefalopatía esponsiforme bovina, que era unha enfermedade que se podía transmitir nas vacas, que neste caso, polo caso dos pensos animais, pero que polo seu consumo podría chegar aos homes a producir a variante humana. Claro, como decía aí un momento Frau Einstein, efectivamente as vacas as fixemos caníbais, e eso realmente foi o que causou a crise das vacas tolas. Obrigamos as vacas a comer outras vacas.
aquelas famosas fariñas cárnicas. Conclusión que podíamos sacar de aí, pois que a antropofaxia, que o canibalismo non é algo moi natural. Manuel, en toda a historia do programa é a primeira vez que me chaman Frau Einstein, desde que te conheço. Es que aquí o nivel vai aumentando. É un convidado moi super especial moitas grazas pola consideración. Hai que tratar ben aos nosos maiores. Efectivamente. Ben maiores e ben conservadas. E dicías que no Congreso se falou de unha chea de cousas. E nós fomos infiltrándonos no Congreso e ir collendo aquí e acolá algúns dos participantes para que nos deran a súa visión do que acontecía. E precisamente, quen lembre toda a crise das vacas tolas, había un nome que saía en todos os medios de comunicación, que era Juan José Badiola, que actualmente é o presidente do Consello Xeral dos Colexios Veterinarios. Quiero recordar que cuando empezó este problema, aquí en España, hace 18 años, cuando yo diagnostiqué las dos primeras vacas gallegas, que se puso de manifiesto que la enfermedad estaba aquí también, había estado previamente en otros países europeos, pues hombre, después de la aplicación del programa europeo de erradicación de la encefalopatía espongiforme bovina, ha sido todo un éxito, puesto que prácticamente está casi erradicada de Europa. En España tenemos cada año últimamente 1, 2 o 3 casos como mucho. Ha sido realmente un éxito. No podemos decir lo mismo en el scrappy, ovino y caprino. En eso hemos avanzado, pero no mucho. A sorpresa do Congreso foi este outro animal. Y después la otra gran novedad que nos ha sido un elemento de absoluta curiosidad, ¿no?, es la presencia de una enfermedad priónica en los dromedarios, que no teníamos ninguna idea acerca de esto, ¿no? Y bueno, pues hay unos colegas argelinos, con ayuda de un grupo italiano, que han podido diagnosticar esta nueva enfermedad en mataderos de dromedarios de una región concreta, cercana de Argelia, cercana a Túnez, y la detección de esta nueva enfermedad que ha dado en llamarse enfermedad priónica de los camellos o de los dromedarios, ¿no? Es una novedad, hasta ahora no teníamos ni idea, no habíamos pensado que podían. Claro, esos son rumiantes también, tienen la lógica que puede aparecer en ellos, pero no éramos conscientes. Unha das novidades do Congreso, ver que as enfermedades priónicas son máis amplias do que pensábamos ao principio. Claro, sí. E, de feito, os camelos, os dromedarios non van a ser un problema para nós, pero os cervos sí, e prácticamente podemos estar seguros de que a enfermidade dos cervos se vai a expandir por toda Europa. Comezou en Noruega, agora mesmo xa está en Finlandia, se sospeita que poida estar xa en Rusia, quizáis, en Suecia, e vai a baixar cara a nós. Yo trabajo en una unidad de demencias, una unidad que vemos personas con diferentes tipos de deterioro cognitivo neurodegenerativo, y las enfermedades priónicas son una de estas enfermedades que se presentan con deterioro cognitivo rápidamente progresivo, pero que se visitan, habitualmente se diagnostican y se tratan y se manejan en unidades de demencias, como la mía, ¿no?, digamos, en el hospital clínico. Además de ser neuróloga clínica, también realizo investigación en estas enfermedades minoritarias, y que realmente lo que estamos buscando en la investigación que estoy realizando es buscar marcadores de progresión y de diagnóstico precoz, es decir, a través de herramientas como el estudio de resonancia magnética, el estudio de marcadores en sangre, el estudio de marcadores de líquido cefalorraquídeo, buscamos sustancias que nos indiquen la severidad de la enfermedad en el cerebro, y también en los casos de enfermedades genéticas priónicas, es decir, en aquellos sujetos que tienen el gen pero todavía no han desarrollado la enfermedad, cuánto de lejos, o marcadores pronósticos que nos indiquen cuándo desarrollarán la enfermedad, con la idea de establecer terapias en fases muy iniciales de la enfermedad, incluso antes de que se desarrollen los síntomas. Esta é a doutora Raquel Sánchez del Valle, que ademais é galega, da unidade do Alzheimer e trastornos cognitivos do Hospital Clínico de Barcelona. E ela fala de o santo grial que queren os clínicos, que é buscar biomarcadores, algo que se poida medir e que nos poida decir se tes algunha destas doenzas, en que grado a tes, porque se empezan a buscar medicamentos contra estas doenzas, temos que saber se melloramos ou non. Claro, e ademais, tanto en enfermedades priónicas como en enfermedades neurodegenerativas moito máis prevalentes, como pode ser a de Alzheimer,
Pois, desgraciadamente, non temos fármacos, non hai moito que facer. E é moi importante, e aquí no Congreso se falou moito diso, que probablemente todas estas enfermedades teñan mecanismos moleculares parecidos, e o que aprendemos dunha delas nos pode servir para as outras. Quero deixar isto moi claro. Moitas veces cando a xente ouve falar de enfermedades priónicas está pensando nas vacas tolas, en algo que se propaga rapidamente. Isto estamos seguros, podemos decirlo con total seguridade, de que non acontece co Alzheimer. O Alzheimer non é unha enfermidade infecciosa, contagiosa, e iso estamos seguros ao 100%. Ahora, o que está pasando dentro do cerebro de unha persoa que ten a enfermidade de Alzheimer e o que está pasando dentro do cerebro de unha persoa que ten unha enfermidade priónica, estamos tamén seguros de que é moi parecido. A gran diferencia está en que nun caso se pode transmitir baixo circunstancias moi extremas, como estas que decíamos do canibalismo ou do canibalismo industrial, é algo que non vai a volver a acontecer. Afortunadamente. Pero que quede ben claro que unha persoa que teña unha enfermidade priónica esporádica, unha enfermidade de Creutzfeldt-Jakob, ou unha persoa que teña unha enfermedade de Alzheimer non lla vai a pasar aos que están ao seu redor. Isto debe quedar clarísimo e que non haxa ningunha confusión. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. Lo más interesante del Congreso, evidentemente, me ha parecido la mesa redonda sobre las posibles terapias que se están desarrollando en diferentes fases, ¿no? Es verdad que ahora mismo ha presentado 2 estudios que se están realizando o que se realizarán en corto plazo en humanos. Uno es un estudio de un grupo italiano que está utilizando un fármaco que se llama la doxiciclina para intentar retrasar el inicio de los síntomas en una población que tiene riesgo genético de enfermedad priónica, como la población de insomnio familiar letal. Y otro estudio que en breve se empezará en Londres para, de forma, digamos, de uso compasivo de un fármaco que es un anticuerpo contra la proteína priónica que se probará en sujetos con enfermedad de Creutzfeldt-Jakob esporádica, pero de una forma, digamos, lo que decimos compasiva, es decir, dado que no hay otra cosa, van a valorar la seguridad y la eficacia de este fármaco en estos sujetos. En el caso que vieran que el fármaco era seguro y tiene algún indicio de ser eficaz, probablemente se establecería un estudio a más gran nivel en otros centros para poder testar si realmente es eficaz este fármaco. Pero bueno, venimos de una época en la que no teníamos ningún fármaco se estuviera testando en humanos, entramos en una época que abre una puerta de esperanza a nuestros pacientes. Primeiros pasos, entón. Claro, hai 10 anos, cando fixemos aquela mítica entrevista, pois isto non se podía nin plantexar, non tiñamos nin a máis remota idea de por onde comezar. Hoxe, pois estamos xa probando cousas, esa é a gran diferencia. E que é a encefalopatía de Celia? A encefalopatía de Celia é unha enfermidade moi rara que tamén cursa como unha neurodegeneración. É unha enfermidade que descubriu un colega meu, David Arauxo, tamén do CIMUS, e que é de orixe xenética. É unha enfermidade que se dá en varios pacientes da zona de Murcia, aínda que últimamente ten habido tamén un caso en Irán, e é moi rara, pois porque falla un xen que se chama seipina e dá lugar tamén a unha proteína que se prega de forma aberrante e que tamén causa un dano no cerebro. Entre as charlas que se impartiron neste Congreso Mundial de Prións, houve unha que tiña un título que lembraba a James Bond. Es una charla que trata de demostrar que los priones se pueden también amplificar, se pueden propagar. Amplificar y propagar en el concepto prión es un poquito diferente. Propagar básicamente es mantener ese mal plegamiento a través de
de otros plegamientos correctos, y amplificar es que este proceso se aumenta en cantidades muy grandes y partes de una pequeña cantidad de proteína mal plegada y al final acabas con una cantidad muy grande de proteína mal plegada. Este concepto, que inicialmente se hizo con una técnica que se llama PMCA, que viene del inglés de Protein Misfolding Cyclic Amplification, necesita de sonicación para que funcione correctamente. Nosotros lo que hemos hecho es cambiar esta sonicación por una simple agitación, de ahí la relación con lo que comentas de James Bond. Martini con vodka, mezclado, no agitado. Y obtenemos unos resultados muy parecidos. No es aplicable a todos los tipos de priones que conocemos, es más bien está enfocada a un tipo de prión, pero nos va a permitir, o nos está permitiendo ya, obtener unas cantidades enormes de proteína para poder hacer estudios estructurales que son fundamentales para conocer a fondo esta proteína y por tanto luego definir con más eficiencia terapias. Joaquín Castilla do Ikerbasque, agora é máis fácil ter cantidades suficientemente analizables de prións, porque era un dos problemas que tiñades. Sí, o que conseguiu o meu colega Bond, Joaquín Bond, é poder facer grandes cantidades de prións artificiais, recombinantes na terminoloxía bioquímica. E eu traballo moito con el, temos unha colaboración moi intensa porque a min o que me interesa é utilizar ese material para seguir aprofundando na comprensión da estructura, como é un prión. O prión como proteína é unha proteína rabuda, difícil de traballar, é chiclosa, que non se deixa aí facer técnicas, e precisamente as técnicas coas que se fan para amplificar o do sonificar é meter que son ultrasons para poder rompela. Claro, efectivamente, ultrasons para poder rompela, para poder moldeala no tubo de ensayo. E o que conseguiu é non necesitar facer esa sonicación que é moi agresiva e que funciona só con pequenas cantidades, sino utilizar un sistema de axitación. Si queres te conto a historia do vodka martini de James Bond. James Bond toma un martini que leva vodka. Entón, eso, a única forma de que se poida engulir e que saiba un pouco ben é se o axitas, porque entón queda totalmente misturado. Se o remexes, non sabe a rayos. En os que somos adictos á serie de James Bond coñecemos estos diferencia importante. Diferencia importante, por eso él sempre pide un vodka martini axitado, non remexido. Pois aquí é algo igual, se tú o fas de unha maneira ou de outra, os resultados son os mesmos, pero non son exactamente os mesmos. E algo que parece tan simple como cambiar unha sonicación por unha axitación, parece tan simple, pero detrás hai miles de horas de experimentos. Pois finalmente conseguiu el preparar grandes cantidades de prións artificiais e despois, pois eu, por exemplo, estou testando eses prións no meu laboratorio aquí en Santiago e ainda onte estuve vendo algúns destes ratos e mandei un vídeo a él e comprobando que efectivamente pois contraen a enfermidade. Por lo tanto, podemos utilizar ese material en estudos estructurais. Ou seja, que esas proteínas recombinantes que facedes no laboratorio teñen as mesmas propiedades que as naturais e vos permiten manipulalas para poder estudialas ben por partes e ben saber esa estrutura. E falabas dos vosos estudios da estrutura, coido que distes con un achado importante que poder achegar a ver como esa estrutura íntima do prión, que se parece a un obxeto moi familiar. Sí, nos no noso traballo, que se publicou hai aproximadamente un ano, falábamos de que conseguimos comprender a arquitectura máis que a estructura. Utilizábamos ese termo porque realmente sabemos como é a forma xeral, nos falta o detalle, e se parece a unha especie de tirarrollas de 4 voltas. É importante coñecer esa arquitectura porque esa arquitectura ten que ver co mecanismo de réplica. Sabendo esa arquitectura, creo que tedes as pistas
eso que buscabas de saber como se replica esa información. Exactamente, sí. Ese é, digamos, o obxectivo final, entender como unha proteína pode facer de ácido nucleico e replicarse. E entonces, que fai? Fai unha especie de molde esa tirarrolla, esas 4 voltas de tirarrolla? Sí, e o molde, vamos a imaginar que un ten, xa máis que un tirarrollas, pois unha especie de muelle de 4 voltas, o que actúa como molde serían a superficie superior e a inferior. Entón un pode coller outro pedazo de aramio e tomando como referencia a volta superior desa especie de muelle, pois pode dar unha nova volta e outra e outra e outra e construir algo similar. Entón, isto coido que é abraiante porque é un mecanismo de replicación o que pode explicar de por que unha proteína, que vamos a dicir normal, vírase nunha proteína que é capaz de transmitir ese cambio, que a secuencia é a mesma, os aminoácidos se analizades a mesma, pero esa conformación que se vai transmitindo. Isto é un avance, eu coido que é moi importante. Para que se propague información, tiñamos unha serie de moléculas que o podían facer. As proteínas o fan moi mal, moi mal. Os ácidos nucleicos o fan moi ben. Polo tanto, a selección seleccionou, si se pode decir desa forma, os ácidos nucleicos como as moléculas principais para propagar información e as proteínas que son moito mellores para facer traballos, pois como os operarios da bioloxía. Pero sempre hai excepcións. Eu na presentación de Prusiner falaba de que os prións son como o ornitorrinco da bioloxía molecular, porque todos sabemos que os mamíferos pois maman, son peludos e non poñen ovos. Mas o ornitorrinco é un mamífero, pon ovos e é a excepción. Pois isto é un pouco igual, o 99,9999% dos organismos que hai no planeta se propagan utilizando ácidos nucleicos, excepto os prións. E isto en bioloxía sempre é moi interesante, as excepcións en bioloxía son sempre interesantísimas. Incluso estaba pensando que aquí temos falado sobre ese período da orixe da vida, de como se conformou a vida, que hai moitas incertezas. Por exemplo, hai unha hipótese sobre un mundo ARN, por exemplo, antes do mundo ADN, e incluso, claro, o problema das proteínas, que o mellor eran uns precursores que se podían ter formado, que había ese problema de entender que houvese aí unha transmisión de información, pero bueno, se metes aí o concepto prión, o mellor tamén se pode aplicar a inicios da vida. Non sei se hai algo deso. Pois sí, efectivamente hai unha hipótese prión amiloide. Hai unha hipótese minoritaria, según a cal as primeiras moléculas autorreplicantes que houbo no inicio da vida non eran ácidos nucleicos, non era ARN, sino que eran algo parecido a prións. Que vantaxe teñen os prións sobre o ARN? O ARN é moi feble, é moi pouco resistente. Os prións, como todos sabemos, precisamente pola crise das vacas tolas, son extraordinariamente resistentes. É moi difícil destruir un prión. Os prións non son particularmente perigosos. Podes tocar un prión e non te vas a contaminar, non o respiras porque é unha proteína que está en solución, pero son extraordinariamente resistentes. Se un quere destruir un prión, ten que o quentar a unha temperatura altísima, son difíceis de destruir, e, polo tanto, nese mundo hostil do inicio da vida, con radiación, sin atmósfera protectora, pois pode ser que fosen as primeiras moléculas replicantes que deron despois paso a outras un poquinho máis civilizadas, pero menos resistentes, baseadas nos ácidos nucleicos. Que ben o dixo Jesús, que dixo, bueno, unha hipótese minoritaria, pero está aí, e ata que non se demostre unha outra, ou se desbote, está aí esa hipótese. Boa, que quería decir? Nada, que eu quería falar do cepillo de dentes de Mr. Prusiner.
Que foi unha do ruse do Congreso, non? Que todo o mundo falando do cepillo de dentes ¿Qué tipo de congresos, no? Falando de cepillo de dentes de un premio Nobel. O ornitorrinco, ese foron os... Se ves o Twitter do Congreso, ves aí que as cousas que facían así máis... que eran máis virais, máis infectivas, máis priónicas neste caso, eran ornitorrinco da bioloxía molecular por un lado, e polo outro o cepillo de dentes do señor Prusiner. Que lle pasa ao cepillo de dentes do señor Prusiner? Ben, Prusiner puxo unha diapositiva moi graciosa porque estábamos discutindo terminoloxía. Si determinadas proteínas, por exemplo, pues as que son responsables da enfermidade de Alzheimer, si son prións ou non son prións. E el puxo unha diapositiva, unha cita, non lembro de que cientista, que decía que os cientistas son máis reacios a utilizar a terminoloxía de un colega que a utilizar o seu cepillo de dentes. E iso é certo. Hai moito científico arrogante que non quere saber nada do que din os demais. Ferve chocu, ferve chamente. Realmente nuestro grupo, uno de los objetivos científicos desde hace muchos años es estudiar los mecanismos de transmisión y los elementos moleculares que están implicados en la transmisión entre especies. Aquí realmente lo que hemos aprendido en los últimos 20 años que nuestro grupo trabaja en esto es que depende básicamente de la secuencia de aminoácidos de la molécula del prión. Esta proteína del prión es la que determina la susceptibilidad o la resistencia, pero luego hay otros elementos que son muy interesantes, y es que la misma proteína, con los mismos diferencias entre dos especies, hay cepas, lo que llamamos cepas de priones, que se comportan de una manera, que son capaces de pasar la barrera de especie, y otras que son incapaces de pasarla. Con lo que aquí, una vez más, parece que son elementos que están codificados en la conformación de la proteína, no en la secuencia de aminoácidos, lo que nos está llevando a entender un poco más cómo se puede almacenar información no ya en una secuencia de moléculas, sino en cómo se pliegan esas moléculas, que también almacena información específica de la cepa correspondiente y que es diferente a la de otra cepa que tiene la misma secuencia de aminoácidos en la proteína. Todo esto abre puertas para, no solo desde el punto de vista de interés médico para estas enfermedades, sino probablemente para otras cuestiones puramente fisiológicas, como pueden ser el almacenamiento de información en la memoria, ¿por qué no? Y en la que aquí hay varias hipótesis abiertas ya de que estas moléculas, como la proteína del prión, o otras proteínas que se comportan parecido, es decir, que son capaces de cambiar, de confundir una conformación a otra y que tienen la capacidad de malplegarse o de plegarse de diferentes formas, podrían estar interviniendo en el almacenamiento de la memoria y, por tanto, podríamos estar en lo que podríamos llamar en un inicio de la base molecular, de entender la base molecular de la memoria. Que caramelo acaba de deixarnos Juan María Torres, líder do grupo de Bioloxía de Prións do Centro de Investigación en Seguridade Animal do INIA en Valdeolmos, Madrid. Que os prións, o mecanismo priónico, tamén teña que ver coa xeración da memoria. Sí, unha sorpresa de hai poucos anos cando se publicou que hai determinadas moléculas con determinadas proteínas con características de prión que se poden agregar ou desagregar cambiando as súas propiedades que podrían estar implicadas na memoria, sí. Manuel, sí. Todo muy bonito, todo muy interesante, pero no acabas de responderme o que te planteé ao principio. Falaches con Prusiner ou non falaches con Prusiner? Ou é un misterio irresoluble? Bueno, pois vela aquí as probas. What's happened now over the last 15 years, 20 years, is that there has been this convergence of thinking
about many different neurodegenerative diseases. So the most O que common ten one is ocorrido nos Alzheimer's últimos 15 ou 20 anos é unha converxencia das ideas sobre moitas doenzas neurodexenerativas. A máis común é o Alzheimer e a seguinte o Parkinson. As chamadas doenzas das vacas tolas, tales como a enfermidade de Creutzfeldt-Jakob, non son frecuentes nas persoas. And each one of these diseases O que sacamos en claro é que hai un elemento común. En cada unha destas enfermidades, unha proteína cambia a súa forma, e se estes malos pregamentos se acumulan, aparece entón a enfermidade. that the disease becomes manifest. And the protein is, there are two forms of the protein. Hai dúas formas destas proteínas. A boa, que temos todos, e a que aparece na xente menos afortunada, a mala. Esta pode xurdir simplemente coa idade. Cando nos facemos maiores, os sistemas de control que destruen as proteínas malas poden fallar, de tal xeito que se amontoan no cerebro. E cando hai unha acumulación, a transformación desde a forma boa á mala dispárase. Todo isto vai de pregamento de proteínas. Fold into the bad form. So this is all about protein folding. And as the misfolded protein accumulates, what happens is that the cells stop working. Cando se amorea a forma mal pregada da proteína, a célula deixa de funcionar. Na enfermidade de Alzheimer, a forma mala pode ben enguedellarse no interior da célula ou ben ser unha proteína diferente que forma placas no exterior. O Alzheimer é unha doenza causada por dous prións. In Parkinson's disease, it seems to be a one protein. En Parkinson parece que só está implicada unha proteína. Cando esta proteína se malprega, chámase alfa-sinnucleína. Esta proteína prégase no interior da célula e acumúlase nos corpos de Lewy. Grazas a sistemas de cultivo celular e ratos modificados por enxeñería xenética, podemos medir os niveis de prións en diferentes proteínas involucradas en distintas enfermidades, de tal xeito que estamos empezando a comprender que os prións de cada enfermidade son o mesmo, proteínas mal pregadas que se propagan. See that there are different prions in these different diseases, but it's the same theme. It's this protein misfolding theme. Estes prións volvense moi activos e arrastran a outras proteínas a se converteren a sí mesmo tamén en prións. E a máis prións, máis proteínas convertidas nun círculo que cada vez produce máis prións. Entón, o que temos que facer é parar este círculo. And turn them into prions. And then when more prions do that, they grab more proteins, and it becomes a vicious cycle. Necesitamos fármacos específicos para cada unha destas proteínas que se converten en prión. And we need different drugs for each one of these proteins that becomes a prion. Mira, ademais é un señor moi generoso que trouxo, sei que levou un calendario dos ceos galegos tan chulo como este que estou a ver en riba da mesa, que tes que dicirnos despois como se consigue. Bueno, pois nada, ceosgalegos.com, xa temos falado moito destes calendarios que fai Dos Ibeica, bueno, como había que falar con Próxiner, bueno, grazas a Jesús Requena podemos falar con el, que non sempre fala con toda a prensa, bueno, pois cada quen pode ten os seus días e decidín, bueno, pois levarlle de agasallo un destes calendarios que voulle dar tamén outro a Jesús por facilitarnos ese labor. Pensei nun momento, Sí. Digo, a ver se lle regalo, fago como os de Caiga quen caiga, lle regalo un cepillo de dentes. Iso sería fantástico. O cepillo de dentes de Próxiner. O que pasa é que pensei que era demasiado, que xa iba eu aí tímidamente e dicir, bueno, mellor vamos co calendario, que de feito abrimos. Pero iso é un regalo que temos que facer a científicos repugnantes. No, porque como indirecta. O cepillo. Claro. O cepillo de Próxiner. Así como que non querría a cousa. E o calendario non, pero gustoulle moito porque abriuno así. E veo a foto da catedral coas estrelas, o ceo das estrelas, e dixo, sí, o quero. Pero mándamo que levo a maleta ben chea de cousas. De cepillos. Bueno, porque claro, un premio Nobel todo o mundo quere agasallar cousiñas, pero sí, veu no dixo, sí, teño o seu enderezo postal,
xa vai aí cara a Pois California, mira, un calendario. un rasgo ceos de humanidade desta rareza de home que é o tal Prolicer. Pero indo a cuestión de fondo, que foi un dos debates apaixoados do Congreso, non? Porque é quizáis dos momentos que seguramente todo o mundo que foi ao Congreso haberá recordar, non? Porque estamos falando de que enfermedades neurodegenerativas como Alzheimer ou como Parkinson, molecularmente hai unha serie de mecanismos que son moi semellantes aos mecanismos das enfermedades priónicas. Entonces, ven ese debate nominalista de dicir, bueno, si se parecen moito nos mecanismos os prións, lle chamamos que son doenzas priónicas, que defende obviamente o señor Prasiner, ou son casi prións, ou asimilados aos prións, ou prionoides. Houbo aí un debate apaixoado e moita xente que mudou a súa opinión. Sí, de feito fixemos unha enquisa durante a sesión e finalmente o resultado da enquisa é que hai un 50% da nosa comunidade que pensa que efectivamente son prións, todos os axentes de todas estas enfermidades que Prusiner explicou fantásticamente na entrevista que lle fixeches. E outro 50% de xente que pensa que non, que son casi prións, pero non chegan. Realmente hai un problema. Eu penso que son prións, eu estou convencido. Pero o problema é que, como os prións levan esta carga negativa de medo de enfermidade terrible, pois temos un pouco de aprensión de comezar a dicir que a enfermidade de Alzheimer está causada por un prión e que a xente colla medo e pense que se pode infectar pois por abrazar ou por cuidar ao seu familiar que tenga a enfermidade de Alzheimer, e eso, insisto outra vez, por eso decía eu antes, eso sí. non é así, é dicir, cando falamos de que hai un prión, estamos falando de algo que está pasando dentro do cerebro e que non vai a sair dese cerebro. E ademais, eu precisamente afondando nesto de decir as enfermedades neurodegenerativas tipo Alzheimer, Parkinson, que teñen este mecanismo priónico, eu vin un estudio que me deixou abraiado e que tamén fala de varias cousas, da dificultade de que se contaxen, a imposibilidade de que se contase, por exemplo, un Alzheimer, pero que ainda así se pode achegar a deseñar un experimento, estudiar, isto o ten contado Joaquín Castilla, que é un caso que houve en Francia de hormona do crecemento que se inyectou a unha chea de nenos e que, como daquela non se sabía, estaba infectado da enfermedade de Creutzfeldt-Jacobs e parece ser que tamén de prións capaces de producir as placas estas beta-amiloides. Contanos a historia dese estudio, porque aí hai moitas cousas interesantes. Sí, actualmente existen proteínas recombinantes, a insulina, a hormona do crecemento, que se fabrican no tubo de ensaio e se poden utilizar como medicamentos. Nesa altura, nos anos 70, por exemplo, non, había que purificar a insulina, por exemplo, pois de páncreas de porco, ou a hormona do crecemento pois se purificaba a partir de cerebros de persoas falecidas. Miles de pituitarias que se... Claro, e entón, en algún caso, pois podía ir a ese pool, a ese cúmulo de cerebros que se utilizaban, pois algún de unha persoa que tuvese unha enfermidade de Creutzfeldt-Jakob e que non se deran conta, ou de Alzheimer. Donantes que daban o seu cerebro para este fin tan humanitario. E claro, aconteceu que algúns destes prións da enfermidade de Creutzfeldt-Jakob foron parar ali e despois, desgraciadamente, pois algún dos pacientes que recibiron esta hormona do crecemento, pois recibiron tamén algúns destes prións e desenvolveron a enfermidade de Creutzfeldt-Jakob. Actualmente temos algunhas evidencias, aínda non definitivas, de que tamén pasou con enfermidade de Alzheimer. Nos próximos anos se confirmará ou non se efectivamente algunhas persoas teñen desenvolto enfermidade de Alzheimer porque se lles inyectou esa enfermidade de Alzheimer, pero fíjate que estamos falando de algo realmente extremo, de inyectar extracto de cerebro de unha persoa en outra. Por eso isto non vai a pasar de forma natural.
Mira, sabemos que a xente que ten vacas ou animais na casa non existen nin fins de semana, nin vacacións, que hai que estar aí cuidando os animais todos os días. E cos ratiños del laboratorio acontece o mesmo. Sí, agora mesmo cando acabe de falar con vosco teño que regresar a atendelos, sí. Exactamente. Es que eso pasou no Congreso, porque eu estive no Congreso e dixen a Jesús, bueno, xa aí ao final, xa rematou o Congreso, xa a descansar. E non, que teño que ir ao laboratorio, que teño os meus ratiños, que hai que atendelos. Exactamente, sí, é moi escravo este traballo. Unha cousa que non se ve, que tamén hai que contala, Sí. Pois moi interesante xa non temos entrevista. Mira, que nunca pensamos que íbamos a estar falando tanto dos prións e que había cousas tan curiosas desde o inicio da vida, esas hipóteses, desde a memoria, poder ter falado cun premio Nobel. Sí. Ten miolos a causa. Ten miolos. E para miolos os donos o convidado, que para ser navarro fala un galego moi xeitoso. Fais o que se pode. Sí, señor. Pois foi todo un placer poder contar con Jesús Requena nos nosos estudios, nos estudios de efervesciencia, e poder coñecer de primeira man e vivir e infiltrarnos neste Congreso Mundial de Prións que se celebrou en Santiago de Compostela a pasada semana, o Prión 2018. Moitas grazas, Jesús. Grazas a vos. Veña, chao. Efervesciencia, ciencias en contraindicación. Efervesciencia.